E aquí o partido entra nunha fase un tanto insulsa, un tanto apática na primeira parte, dentro de un bo encontro que eu, dende logo, penso que foi importante. Aí está a xogada fatídica, Paco, un balonazo, dá no corpo de Yuki. O tren Valencia está moi astuto, moi hábil, preparado, e queda solo ante Canales. Estas son condicións innatas de xente inteligente, de xente que anda con olfato de gol, que se aproveitan cualquier indecisión túa, é onde marcan a diferencia. Estes goleadores que están con o gatillo preparado, en cuanto ven a lebre, catapón, a chiquillo, aí até xa, pum, sigue a xugada e mete balón. Este clavo, te deixou sentar. Juan Garrido Canales toda a tarde intenta non fixo nada. Aí está o tren Valencia, un home hábil, donde Saxa, por suposto que sí, claro, unha calidade perfectamente atesorada. Fíjate que mala suerte. O despexe que vai pegar no compañeiro. Ese gol, efectivamente. Aí adiante. Pero e non perdona. É a final da primeira parte. Como faría Bebeto se estuera no caso. Por suposto que sí, din que hai que estar aí tamén para fallalas, hai que estar situado no momento, non? Claro. Aquí vemos o gran revulsivo do partido. Sí, claro. Xus Salinas retírase, entra Emil Kostadinov, Emil Luchov Kostadinov, un home coñecido en todo o mundo futbolístico europeo, Emil Kostadinov, pero vemos que o xogador xa empeza a coller balón, xa empeza a pedir xogo, e aquí vemos como levanta xa a man directamente pidindo xogo e buscando o pasillo, un pasillo, ademais, que o ve perfectamente entre a defensa, completamente aberto, para buscar o que sería o gol do empate. Yuki sube ao apoio, o libro deportivista, e o gol, inda que con un pouquiño de sorte, merece entrar. Eu penso que merece entrar, sobre todo, pola forma de executalo, pola execución. Non deixa caer o balón, empalma xa directamente a perna dereita, e o gol que sube a marcador. É un golazo, é para poñer en marco ese gol, porque realmente non se estila este rebate no fútbol español. Estílase nos futbolistas estes que nos ven, desgraciadamente, algúns deles de fora, cunhas facilidades de rebate tremenda, como Romario, como Stoico, porque esta é a realidad. Ves estes goles e te maravilla, porque antiguamente había goles destes no fútbol español, pero ahora non sei por qué non se prodiga tanto o disparo conforme ven a pelota, non hai seguridade en golpear a pelota, hai medo, hai temor a que nos salga alto, salga mal. Este home, se para a pelota, controla e quere rematar, a millón non lle deixa ao contrario. Conforme ven un remate impresionante.